Eu estiven en Gondomar, convidada por Espazo Lectura. Puidemos compartir e falar moito máis que de literatura. Sempre terei que agradecer a acollida que me dispensaron, canto puiden aprender do que do meu libro opinaron. Corren malos tempos agora. Espazo Lectura non se resigna nesta loita agotadora por unha biblioteca digna.